frente ante un problema cidadán de primeira orde, como é a situación sanitaria da cidade, agocha a cabeza e abandona os cidadáns de Ourense a súa sorte. Actitude do alcalde que non é nova, que reiteradamente acontece cada vez que se ten que enfrentar a un problema, sobre todo se este problema ven derivado do comportamento negligente dos dirixentes de outras administracións gobernadas polo Partido Popular.